veces penso, que vos trai aquí? Con frío, vento, ninguén vos obriga. Mesmo hai domingos nos que prometedes non volver e o luns xa está derrabiando porque chegue o seguinte partido. É que con vos non se pode dar nada por sentado. Un día estades tocando o ceo e o seguinte aprendendo a caer. Cantades ata cando queredes chorar e cando chorades nunca sei se é de tristura ou de ledicia. Que vos fai erguervos unha e outra vez? Ese inconformismo tan voso é paixón ou loucura? Non hai quen vos entenda. En serio, por que seguides vindo? Chamades de orgullo, compromiso? A min soame a teimosía. Porque cando non das nada por sentado, pódelo lograr todo. Pero que saberei eu se só son un asento? Depor, 120 anos, sen dar nada por sentado.